A robótica educativa é unha nova forma de aprender a través do emprego de múltiples dispositivos, os robots, engadíndolles recursos tecnolóxicos. A robótica educativa é un sistema de ensino interdisciplinar que permite aos estudantes desenvolver competencias relacionadas coas ciencias, a tecnoloxía, a enseñería e as matemáticas, o que en inglés coñécese coas siglas STEM. Traballando en proxectos STEM ou STEAM, potencias a competencia científico-tecnolóxica, a competencia digital, a investigación e a indagación, a resolución de problemas e o razonamento lóxico-formal. Os estudantes aprenden a construir programas que fan que o robot execute as ordes, desplazarse, identificar cores, medir distancias, apilar obxectos, etc. Os docentes poden empregar moitos sistemas de programación. Normalmente, ao inicio, emprégase unha programación de bloques de cores que amosan estas ordes. Con esta capacidade para entender como se programan os robots, o alumnado adquire unha habilidade que lle será moi útil no seu futuro persoal e profesional. A programación é a linguaxe do futuro, onde incorporamos a nosa creatividade e enseño para resolver problemas e automatizar tarefas coa axuda dos robots. Música